que xuntan as gaitas Galicia e Asturias vai ser isto unha apoteose. Lle moi guapo. Boas noites, Evia. Podeslle falar o micrófono, si... Pon el micro. Boas noites, boas noites. Porque xa sei que a ti non che escoita. A ti síntente, non é necesario o micrófono para ti. Bueno, ten mucho que decir. Sínteno. Pero bien. Susana Seivane, boas noites. Que tal? Mira Encantada mira aquí. tú que dos gaiteiros temos aquí, que dan Maravillosos. a volta ao mundo Y coas súas gaitas. la fuerza de esta imagen que tenemos en el escenario, ¿no? Durante años siempre lo falamos muchas veces en muchas entrevistas, como la vida del gaitero, de la gaitera casi nin había, era dura. Y ahora mismo el glamour está fecho con una gaita al jombo. Y es maravilloso, maravilloso. Bueno, mellor non contar a parte de atrás que seguirá sendo dura, porque claro, a vida do Bueno, artista, pero- realmente bonito é a máxia que transmitides e como chegades aos corazóns, pero é unha vida exigente de verdade. E admiramos moito eso. ¿Qué vamos a Admiramos, sentir? porque consiguen precisamente eso, ¿no? Co seu traballo, co seu esforzo, porque a mí me gusta moito destacar que detrás de toda esta maravilla, esa maxia que practican os artistas, hai moitas horas de traballo bueno. e de moito esforzo. E iso é moi grande e hai que recoñecer. Non é tan fácil Mucha como... xente detrás, Porque todos os que... además. Bueno, eso toco eu. Sí, toca. Colla gaita. Bueno, que é un placer que nos acompañedes. Yo creo que además vamos a poder sentir ahora un son que é el ejemplo claro de lo que estamos viviendo esta noche, que é el hermanamiento de Asturias y de Galicia, que é algo que é tan nuestro como vuestro. Exactamente, dos muñeires, una muñeira asturiana y una muñeira gallega con les dos gaites además. Qué bonito. Sí, Y además, maravilla. José díxonos, dice, oye, ¿y non están por aí un grupo galego de baile tradicional e outro, e por que non bailan? E dice, home, pues veña. Claro, Pois maravilloso. idea de Evia e Susana Seivane, si están encantados eles, nos aínda moito máis. Vamos para o escenario, de acordo? Grande. Moitas grazas, muchas gracias. Bueno, Muchas gracias, faltaría máis, grazas a vos. Ide para ali, colocan o seu micrófono. María José, boas noites, Boas noites, que non che... Bueno, saudamos che antes, pero agora... Ti non vas bailar, non? Ti vas... Valle tocar o pandeiro. Estupendo. A percusión é fundamental. Bueno, non te preocupes que bailo eu por ti. Que a mí se me dá moi ben eso. Venga, rétote. Vamos alá. A muñeira. Voilà. Vamos alá. Aí están, as dúas gaitas. Evia e Susana Seivane. Seivane, Evia.
Aí están les gaites de Galicia e de Asturias, Evia e Susana Seivane, formando unha festa realmente formidable.